Boas tardes. Comezamos a sesión extraordinaria do Pleno da Corporación correspondente ao luns 13 de xaneiro do ano 2025. O primeiro é a ratificación da urxencia do Pleno, que va motivada pola necesidade de remitir o acordo antes do día 15 deste mesmo mes, o mércores, que ten que ver coa participación no POS adicional 1/2025 para financiamento de gastos sociais extraordinarios. Por tanto, votos a favor da urxencia. Anxo en común, BNG, Partido Popular, abstencións, votos en contra, os do Partido Socialista. O seguinte punto da orden do día, o que motiva a celebración deste pleno, é a participación no POS adicional 1/2025 para gastos sociais extraordinarios, gasto corrente. Ten a palabra a conselleira da área para explicar a proposta. Grazas, señor alcalde, e boas tardes a todos e a todas. Estamos hoxe nesta sesión plenaria extraordinaria do 13 de xaneiro do 2025 para a aprobación do POS adicional 1/2025 para o financiamento dos gastos sociais extraordinarios que a continuación explicarei con detalle. Na sesión ordinaria do 29 de novembro do 2024, o Pleno da Diputación Provincial da Coruña acordou unha achega extraordinaria por un importe total de 7 millóns de euros para o financiamento do POS adicional 1/2025 para o financiamento dos gastos sociais extraordinarios do exercicio 2025, dos cales o Concello de Rianxo se beneficiará dun total de 72.359,35 euros. Despois de valorar a situación dos servicios sociais municipais e tras acordar esta proposta co equipo técnico que conforma este departamento, o equipo de goberno propón nesta sesión plenaria o reparto deste crédito extraordinario para programas previstos en gastos correntes do seguinte xeito. Dentro do apartado A, na contratación de persoal técnico, tendo en conta a sobrecarga de traballo que recae nos últimos anos sobre o persoal técnico dos servicios sociais comunitarios, máis concretamente sobre os traballadores e as traballadoras sociais, provocada principalmente polas seguintes causas: a creación de novos recursos e prestacións que exixen a emisión de informes sociais que se deben atender en prazos curtos de tempo. A esta situación súmaselle a falta de información e de formación do persoal técnico sobre estes novos recursos, o requirimento de informes sociais por parte de diferentes organismos, tanto públicos como privados, con prazos de tempo moi curtos e imposibles de cumprir en moitos dos casos, a utilización de múltiples plataformas digitais para unha mesma intervención, sen esquecer a coordinación do servicio de axuda no fogar, entre outras moitas causas. E si, ademais de todo isto, lle sumamos a situación de incapacidade temporal das dúas traballadoras sociais do noso concello, coa dificultade engadida que nos atopamos para a súa sustitución, a día de hoxe temos un importante atraso na tramitación de expedientes e na atención persoal das persoas usuarias. Pois, con toda esta situación, consideramos necesaria a contratación dun ou dunha traballadora social a xornada completa durante 6 meses para reforzar os servicios comunitarios do noso concello, o que supón un importe total de 12.736,52 euros. Dentro do apartado B, de axudas de emerxencia social, o crédito asignado que temos aprobados nos últimos orzamentos para as axudas de emerxencia social ascende a un total de 10.000 euros. Dado o incremento do número de persoas e ou familias con recursos limitados que precisan de axudas económicas que dean unha resposta rápida e inmediata ante as situacións de carencia urxente, consideramos necesario destinar un importe de 5.000 euros máis para poder asegurar darlle cobertura ás necesidades básicas, tanto de alimentación como de hixiene persoal e do fogar, daquelas persoas que se consideren necesario desde os servicios sociais municipais. SAF de dependencia. Con respecto ao servicio de axuda no fogar en modalidade de dependencia, o Concello de Rianxo ten asignadas actualmente 4.654 horas mensuais para a prestación deste servizo, o que supón un total de 55.848 horas anuais. A previsión do custo hora para o exercicio do 2025 é, para os días laborais, de 18,20 euros a hora e os domingos e festivos de 19,76 euros a hora. A previsión para o exercicio do 2025 é que a totalidade das horas sexan prestadas por empresa, o que nos leva a unha previsión dun custo deste servizo dun total de 1.026.729,60 euros.
Deste pos adicional destinaremos preto de 10.000 euros para axudar a asumir este gasto. Dentro do apartado E, nos SAF, servizos específicos de carácter básico, temos que, desde o ano 2009, préstase o servicio de xantar na casa a través dun convenio de colaboración entre o Concello de Rianxo e o Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar. Este programa é unha prestación complementaria do Servicio de Axuda no Fogar que consiste na entrega semanal de comidas no domicilio das persoas usuarias durante todo o ano, favorecendo así que aquelas persoas con déficit de autonomía se poidan manter con maiores garantías no seu propio domicilio e entorno, evitando a institucionalización, a exclusión e o deterioro na súa calidade de vida. No financiamento do programa de xantar na casa participa o Consorcio cunha achega do 46,66%, o Concello de Rianxo cunha aportación do 26,67% e a propia persoa beneficiaria do servicio cunha achega do restante 26,67% sobre o custo total do servicio prestado. Neste caso, o Concello participa no custo do programa cunha contía de 1,93 euros menú día usuario, o que ascende a un total de 14.089 euros anuais para as 20 prazas asignadas. A principios do ano 2024, concederonnos a aprobación dunha relación dun máximo de 25 persoas beneficiarias deste programa, asumindo o custo deste aumento a través do posto adicional 1/2024. Tendo en conta que actualmente temos de novo lista de agarda, solicitamos 5 novas prazas máis, que xunto coas 5 ampliadas o ano pasado supón un custo extra de 7.044,50 euros que precisamos asumir a través deste pos adicional 1/2025. No apartado F, SAF, servicios de carácter complementario, considerando que o Concello de Rianxo iniciou os denominados talleres de memoria alá polo ano 2002 en diferentes parroquias do noso municipio e que ao longo dos anos, nalgúnas delas, creáronse novos grupos, mentres que noutros lugares foron desaparecendo por falta de alumnado, mais, tendo en conta que nos últimos anos notouse un importante incremento da demanda deste servicio, que tanto é así que os grupos existentes están saturados, as traballadoras que imparten estes talleres teñen as horas completas e, aínda así, hai unha lista de agarda importante de persoas interesadas en participar neste servicio en prácticamente todas as parroquias. No último trimestre do ano 2023, o Concello de Rianxo, a través dun acordo de colaboración con entidades en ánimo de lucro Agadea, a Asociación Galega de Axuda aos Enfermos con Demencia tipo Alzheimer, ofrece os seus servicios de prevención, estimulación, asesoramento e sensibilización no noso municipio. Desta maneira, temos, por un lado, o servicio de estimulación terapéutica para a atención de persoas con deterioro cognitivo, sendo o seu obxectivo principal retardar o avance da enfermidade, mellorar a calidade de vida e as relacións interpersoais das persoas usuarias, e, por outra banda, o programa de envellecemento activo, que ten como finalidade ampliar a esperanza de vida activa e saudable das persoas maiores e contribuir a aumentar o máximo posible a súa autonomía persoal. Este último servicio púxose a andar na parroquia de Rianxo a modo de proba para ver a resposta dos nosos maiores. Como non podía ser de outro xeito, foi todo un éxito, por iso propoñemos, a través deste pos adicional, implementar este servicio que consideramos tan beneficioso naquelas parroquias que así o demandan, posto que consideramos que é a ferramenta máis eficaz coñecida para previr ou retardar a aparición da demencia, ao mesmo tempo que serve como medida de detección precoz de posibles demencias ou deteriores cognitivos. Establecer 6 grupos de 15 persoas cada un deles, atendendo así a demanda de 90 persoas maiores de 60 anos, suporía un importe total de 11.232 euros. Dentro do apartado H, outras medidas sociais de carácter extraordinario, temos, por unha parte, que destinaremos 23.040 euros para darlle continuidade ao Servicio de Apoio Social e Comunitario para a atención psicosocial de persoas con sufrimento psíquico e ou en situación de vulnerabilidade nun momento determinado da súa vida. Este servicio deséñase especificamente para cada situación e para cada persoa en concreto, desenvolvéndose sempre no seu entorno máis próximo,
centrándose no acompañamento da persoa usuaria, dando resposta ás súas necesidades, no apoio en xestión administrativas, no apoio da realización de actividades cotiás, no soporte na atención na xestión emocional, na promoción da saúde e do autocuidado, entre outras atencións. Esta intervención ten principalmente formato individual, dedicando tempo e espazo ás necesidades concretas das persoas usuarias e ou dos seus familiares. Favorécese tamén, na medida posible, a intervención grupal, especialmente na creación de espazos de diálogo familiares e entre iguais. Deste xeito, durante o ano 2024, foron un total de 11 persoas usuarias as atendidas desde este servizo, contando a 31 de decembro un total de 7 persoas en activo, causando alta o restante dos usuarios. Se temos en conta a valoración positiva dos distintos usuarios que son beneficiarios do servicio durante o último ano, a sobrecarga administrativa do persoal dos servicios sociais comunitarios do noso concello, a cal impide atender ás diferentes problemáticas que presentan as persoas e ou familiares en situación de vulnerabilidade ou exclusión social, como os escasos ou nulos recursos e servicios sociais que prestan as diferentes administracións públicas para estes colectivos, consideramos necesario que desde este Concello se ofrece esta alternativa para atender as necesidades destas persoas. E, por outra parte, tamén como medida social de carácter extraordinario, facemos referencia ao Cibersat. Coa convocatoria do POS adicional 2023, contratamos a licencia de uso de aplicación informática Cibersat. A implantación desta ferramenta permite realizar a xestión, seguimento e avaliación do servicio de axuda no fogar, automatizando e optimizando os procesos do mesmo, como son a xestión de incidencias, a elaboración dos proxectos de intervención, o copagamento das persoas usuarias, entre outros moitos. Para darlle continuidade a esta ferramenta informática que permite acadar unha maior eficiencia na prestación do servicio de axuda no fogar, destinaremos un importe total de 3.630 euros para abonar as cotas mensuais do exercicio 2025 polo uso da aplicación Cibersat Web. Este sería o reparto total do post adicional 1/2025 para o financiamento de gastos sociais extraordinarios que propoñemos desde o Departamento dos Servicios Sociais Comunitarios do Concello de Rianxo. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o BNG. Moitas grazas e moi boa tarde a todos e a todas. Ben, en canto a este asunto, dende o BNG entendemos que debemos defender os servizos públicos de calidade e accesibles para todas as persoas. Por iso, un dos asuntos que nos preocupa é traballar e dar pasos en firme cara á municipalización do servizo de axuda no fogar. Polo tanto, nas xuntanzas que tivemos co grupo de goberno, plantexamos ou pedimos incluir neste POS un estudo para a municipalización, para estudar para a viabilidade e os pasos a seguir que se deberían tomar para realizar esta municipalización. Ademais, un asunto que nas anteriores legislaturas foi exigido e solicitado polo actual grupo de goberno. Esta petición non foi escoitada, non se incluiu esta partida neste POS e, ademais, en canto a servizos públicos, entendemos que os programas de envellecemento activo, de talleres de memoria, de estimulación cognitiva para as persoas maiores, tamén entendemos que debería ser un servizo de calidade e que sexa accesible gratuitamente para todas as persoas do Concello. Por iso tampouco estamos de acordo en que se invirta, en que se dé recursos a unha empresa privada para que dé este servizo. Entendemos que o que deberíamos facer cos recursos municipais sería reforzar e ampliar os servizos que actualmente se están impartindo no Concello a nivel municipal. Polo tanto, tendo en conta que non se tiveron en conta as nosas achegas, as nosas propostas, e que non estamos de acordo en que se destinen parte destes recursos do POS a privatizar un servizo que entendemos que é esencial e que debe ser público, vamos a absternos. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o Partido Popular.
Boas tardes, noites a todos. Bueno, dende o Grupo do Partido Popular vamos a apoiar este post social e as partidas que aquí se mencionan polo feito de que se nos chegou a acordo co Grupo Goberno actual nas partidas estas a destinar e que atenden parte das peticións e demandas que dende o PP se expuxeron. Por eso vemos as partidas ben e vámonos a apoiar. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra o Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Benvidos a todas e a todas as presentes e a veciñanza que nos ve dende as súas casas. Antes de nada, feliz ano a todos os presentes e a nosa veciñanza. Antes de comenzar a nosa exposición, rogaríamos que se nos informara sobre o quórum necesario para a aprobación desta proposta. Maioría simple. Bueno, o posicionamento do noso grupo municipal, os poñeremos ahora unhas breves aportacións en base aos contidos que aportou a concelleira, o cal nos agrádanos ver hoxe a concelleira de Servicios Sociais aquí presente no pleno, despois da ausencia que tuvo no último debate sobre o servicio de atención temperá e que entrou xusto cando acabou o debate. Lamentamos que en ese momento o alcalde non tomara a decisión de modificar a orden do pleno e esperar a que estuvera a concelleira para que realmente expuxera ese servicio como correspondería. Mais alá desa situación anecdótica, dende o Partido Socialista de Rianxo lamentamos profundamente a forma na que o Grupo de Goberno xestionou a elaboración e presentación do POS 2025 destinado a gastos sociais extraordinarios. Unha vez máis, o noso grupo foi excluído do proceso, o que evidencia unha falta de participación real e efectiva, así como unha ausencia de vontade por construir un proxecto conxunto en beneficio para Rianxo. Alégranos que se acheguen vostedes á dereita para buscar ese tipo de acordos e lamentamos profundamente que tan siquiera non tuveran a determinación de xuntarse cos partidos que realmente vostede decía que eran os que podíamos concurrir algún tipo de acordo, como xa o fixemos en outra ocasión e como xa manifestamos, ademais, de forma pública que estábamos dispostos a facelo. Consideramos que este enfoque baseado en decisións unilaterais e en propostas pechadas non permite o debate nin a achega de ideas que poidan mellorar os servicios municipais. Ademais, a estrategia de priorizar o aforro en servicios reflectidos no orzamento 2024 para liberar fondos adicionais non só limita o crecemento destes servicios, senón que supón unha práctica que frea o desenvolvemento social e a mellora da calidade de vida dos veciños e veciñas de Rianxo. O alcalde fai referencia de forma continua ás prácticas doutros concellos, pero este é un momento clave para aplicar esa comparativa de maneira constructiva. Outros municipios demostraron que o diálogo e a planificación participativa son esenciais para avanzar cara a un modelo de xestión eficiente comprometido coas verdadeiras necesidades da veciñanza. Unha vez máis, atopámonos a escasos 2 días de finalizar o trámite deste POS 2025 destinado a servicios sociais en gastos extraordinarios, forzando ademais a participación de todos os partidos que aquí estamos presentes, coa excepción, evidentemente, do Partido Popular que xa vimos que participou. Vémonos obrigados de novo a expoñernos e a posicionarnos de novo tarde, de forma tardía e a escasos 2 días da aprobación. Dende o PSDG de Rianxo reiteramos a necesidade dun cambio na perspectiva na forma de traballo do Grupo de Goberno. Rogamos que modifiquen o seu funcionamento e cumpran cos compromisos de participación e transparencia que prometeron á veciñanza. É fundamental que as decisións se construyan colectivamente, priorizando sempre o beneficio de Rianxo e os seus habitantes, en lugar de impoñer que as obrigas poden contrapoñer ao pensamento real dun grupo municipal. A nosa valoración sobre algunha das cuestións que se plantexan neste post adicional son as seguintes. Con respecto á Gadea, fixemos unha serie de cuestións na comisión informativa e a día de hoxe non temos resposta. Cantos grupos hai a día de hoxe?
e se o aporte que se vai a facer a través deste POS 2025 supón a gratuidade do servicio, senón estaríamos na mesma posición que acaba de defender a voceira do BNG e concordamos en que ese servicio debe ser gratuito. Facer especial mención ao SAF dependencia. Falaba vostede na comisión informativa de que había unha lista de espera grande e realmente o Concello de Rianxo non está facendo nada para solventar esa lista de espera. Non sabemos o motivo de por que estes 9.676,36 euros, non descoñecemos por que ese importe tan exacto, e podemos entender que ao mellor se debe tamén a que en 2023 a non utilización da subvención que otorga a Diputación da Coruña, na que o Concello de Rianxo solo utiliza o 44% da mesma, é dicir, desbotamos a utilización de cerca de 90.000 euros, e a máis, o Concello de Rianxo ten que devolverle á Diputación 9.581 euros. Entón, desconocemos se esa subvención ou esa dependencia é para equiparar esa devolución que ten que facer o Concello ou realmente o Concello de Rianxo está preocupado polo servicio e quere incrementar esa partida. Desconocemos realmente se é así, o preguntamos en comisión informativa se esta partida era realmente para incrementar o servicio do SAF e non houve unha resposta clara ao respecto. E concordamos claramente co Bloque Nacionalista Galego en que debemos potenciar os servicios municipais, non avanzar á privatización ou a intentar buscar compensacións económicas para que os servicios sean a coste cero. Seguiremos insistindo na necesidade dun modelo de traballo aberto, dialogante e responsable que permita avanzar na mellora dos servicios municipais e no desenvolvemento integral do noso municipio. O noso posicionamento vai ser a abstención. Moitas gracias. Moitas grazas. Antes de pasar ás votacións, o que sí que lle vou pedir, e pido outra próxima vez, exixireillo, é que neste pleno, e non é a primeira vez que o digo, manteñamos un certo respeto cara a todos os participantes. É habitual que nas súas exposicións non o faga, cando non lle di a un grupo que ten problemas a hora de ler, repite, xa non é a primeira vez, as ausencias de unha persoa. Aquí a xente que falta ou que deixa de asistir faino polas circunstancias que sean, nomeadamente entendo que son de índole profesional, de índole persoal, saúde, etc. Por tanto, estar insistindo, xa o fixo en algunha outra ocasión, hoxe tamén aproveita para señalar a ausencia da Conselleira de Servizos Sociais nun pleno, non me parece de recibo. As veces nas que a Conselleira non asiste é porque ten que traballar, compaxina a súa labor aquí, porque non ten dedicación exclusiva, senón que ten dedicación parcial co seu traballo, e hai veces as que non pode asistir, como habrá veces que non pode asistir vostede ou calquera outra persoa do seu grupo, non? Aquí non é habitual que cando un falta se señale continuamente, se non sei con que ánimo é, se é co ánimo de desprestixiar a conselleira, de atacala de alguna maneira ou do ánimo que sea. Entón, pediríalle que o deixara de facer, simplemente. Non lle fixo unha pregunta. Dígolle que se deixe de referir a cuestións persoales dos aquí presentes ou outro tipo de alusións. Simplemente iso. Pasamos a votar entón a proposta. Votos a favor. Rianxo Común, Partido Popular, abstencións, BNG e Partido Socialista. Rematamos o pleno.